Empezamos. Bueno, moi bons días. Aproveito, por certo, porque despois destas alteracións que hubo nas celebracións dos consellos, o primeiro Consello Ordinario deste ano, ainda que se xa un pouco avanzado, para felicitar o ano a todo o mundo e desexar que se xa o mellor posible. Empezamos cos temas do Consello Ordinario desta semana, que, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes tratados e acadados. O primeiro ten que ver, a proposta do Consello de Educación, ten que ver con persoal, ten que ver coa intención da Xunta de Galicia de seguir ampliando o número de docentes que exercen no ensino público galego. Estamos no curso escolar este actual, o 24-25, con máis docentes da historia de Galicia. Somos a terceira comunidade autónoma con mellor ratio profesor-alumno, 9,9, a media estatal é de 11,3 e queremos seguir nesta liña, por lo tanto, compre seguir reforzando o cadro de persoal docente, por lo tanto, no ano 2025 haberá novas oposicións para cubrir plazas de docente no ensino público. Por tanto, hoxe lle dimos o visto bo a unha nova oferta de emprego público que vai supoñer a convocatoria de 1.664 prazas no ensino público galego para o ano 2025. O 86% destas prazas, 1.434, van ser de acceso totalmente libre e as 230 restantes son de promoción interna e os loses serían 10 para inspectores de educación e 220 para mestres que xa están no sistema educativo galego e o que van facer é ascender do corpo A2 ao corpo A1, é dicir, pasar a ser profesores de secundaria. Será o caso máis numeroso. Pero, insisto, 86% desta convocatoria de 1.664 plazas serán plazas de acceso libre. Que supón isto? Que esgotamos, para seguir mellorando aínda máis esa terceira posición nas ratios a nivel estatal, esgotamos a taxa de reposición, que está marcada a nivel estatal, como saben, que é de 120%, é dicir, que de cada 100 plazas, de cada 100 vacantes que se producen, a convocatoria debe supoñer que se cubran 120. Con estas oposicións que hoxe convocamos, a Xunta convocou máis de 20.200 plazas dende o ano 2009 no cadro persoal docente do ensino público en Galicia. Agora vai haber os últimos trámites, reunións con sindicatos e a finais do mes de xaneiro anunciarase xa as datas concretas que, como sempre, serán o inicio do verán coa intención de que as persoas que superen as probas e, polo tanto, entren a formar parte como funcionarios podan xa estar incorporados no curso 25-26 que empeza en setembro. Cambiamos de Consellería de Cultura, hoxe aprobamos a convocatoria de axudas á produción e coproducción de proxectos audiovisuais en Galicia. Seguimos con ese apoio, con ese compromiso, ademais, que adquirimos co sector audiovisual para seguir axudando na puxanza actual que teñen, con axudas dende a Xunta de Galicia, e esta convocatoria supón destinar 3 millóns de euros, como decía, a proxectos audiovisuais en Galicia. 3 millóns de euros, ademais, totalmente con fondos propios da comunidade. En outras convocatorias había unha aportación de fondos estatais. Estes 3 millóns, que supoñen, ademais, un aumento dun 20%, serán con fondos exclusivamente da Xunta de Galicia. Pensamos, dende logo, que vale a pena, xa digo, o sector audiovisual de Galicia está vivindo un magnífico momento e o que hai que facer é axudalo a que todavía sexa millor. As axudas serán para longametraxes 280.000, poden chegar ata 280.000 se non son en galego e 320.000 se a produción audiovisual é en galego, e para series de televisión ou plataformas 260.000 se non son en galego e ata 280.000 si o son. E despois habería axudas para curtas ata 20.000 euros. Nos últimos 4 anos, que son os que levamos convocando estas axudas, destináronse 13,5 millóns de euros a apoiar o audiovisual galego en 88 títulos de produtoras galegas. E cambiamos de Consellería de Presidencia, hoxe fixo un balanzo logo de completar moi recentemente
nos últimos días do ano pasado a nova bolsa de interinos para prazas tan importantes como son os de habilitación nacional nos concellos, corpos de secretarios e interventores. Saben que hai unha a convocatoria faise a nivel nacional, a verdade é que as convocatorias van moi por debaixo das necesidades das vacantes que se producen nos concellos, tamén nos galegos, e, polo tanto, a Xunta de Galicia xa, dende hai un tempo, en ano 2017, habilitou un sistema para seleccionar interinos que cubran estes postos de habilitados nacionais nos concellos de Galicia mentre non se podan cubrir en propiedade. A avaliación que fixemos hoxe, dimos o visto bon, a avaliación que presentou a Consellería de Presidencia, é que, por unha banda, dende que instalamos este sistema, como digo, hai máis ou menos 6 anos, isto permitiu a cobertura de 170 prazas que estaban vacantes de habilitados nacionais nos concellos galegos e, unha vez que completamos esta última convocatoria, rematou o proceso selectivo, agora mesmo hai na lista de persoas que superaron este examen 263 persoas que poderían ir algunhas das prazas que están vacantes en 45 concellos galegos, moitas velas as dúas prazas, ademais, secretario ou interventor, os que teñen as dúas prazas, por lo tanto, estes profesionais siguen sendo moi necesarios e a Xunta de Galicia, con este sistema de selección, provee estas prazas con funcionarios interinos para que non se produzan os problemas cando un concello non ten nin secretario nin interventor, coas consecuencias moitas veces coñecidas de parálisis e non pode facer moitas cousas que son necesarias. Cambiando de consellería, outro balance que coñeceu hoxe o Consello da Xunta de Galicia, presentado pola Consellería de Medio Rural, de Facenda, respecto aos caixeiros que están instalados no rural galego. A día de hoxe, despois de 4 anos de implantación desta medida, a día de hoxe hai 55.000 galegos espallados en 41 concellos do rural, concellos moi pequenos, na maioría dos casos, que estánse a beneficiar dos servicios financeiros gracias á instalación dun caixeiro automático no seu territorio. O que dio balance é que máis de 480.000, casi 500.000 operacións foron realizadas nestes caixeiros durante estes anos, unha media de retirada de operacións de unhas 500 ao día, máis do 80% son retiradas de efectivo. E, ademais, hai un servicio de asesoramento para resolver dúbidas ou contratar servizos bancarios e, durante este tempo, estes 4 anos, se prestou este servicio en máis de 400 ocasións. Cambiando de consellería, un acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, aprobamos o Plan de Inspección Ambiental de Galicia 2025-2030. Rematou o ano pasado o plan anterior, que iba do 19 ao 24, onde se realizaron máis de 8.000 controis a instalacións e actividades e se constatou, ademais, está nun balance que acompaña este acordo, unha mellora xeral do cumprimento ambiental en instalacións especialmente sensibles. Falo de talleres, puntos limpos, depósitos de chatarra, así como un descenso dos vertidos incontrolados. Por lo tanto, nesta xestión de residuos industriais, unha mellora evidente. E agora aprobamos este plan, que será nos vindeiros días explicado polo miúdo pola Consellería de Medio Ambiente, pero, por darlles algunha nota adicional, vanse reforzar especialmente os controis en materia de residuos industriais e, ademais, seguirá habendo inspeccións dos técnicos da Xunta de Galicia en todas aquelas industrias que están funcionando cunha autorización ambiental integrada, especial control tamén nos vertedoiros e tamén especial control nas empresas encargadas do traslado de residuos. Pero xa digo que durante esta semana haberá unha presentación máis detallada por parte da Consellería de Medio Ambiente. Cambio de Consellería, Consellería do Mar, hoxe tomamos acordo de destinar 9 millóns de euros para axudas nos portos galegos. Hai 128 portos en Galicia, dos cales 122 están xestionados pola Xunta de Galicia a través de entidade de portos de Galicia. Somos a comunidade con máis kilómetros de costa, por tanto, hai moitos portos que necesitan continuas melloras nos seus equipamentos, nas súas infraestructuras, axudas tamén nas actividades que dependen deles, principalmente as lonxas, lugares de desembarque. Por lo tanto, para todo iso, convocamos estas axudas de 9 millóns de euros que van dirixidas a confrarías de pescadores e organizacións de produtores
maiormente. Pois para que? Pois para obras que incrementen a seguridade dos traballadores, melloras de eficiencia enerxética, mellora no rastrezo da pesca que se desembarca, na súa trazabilidade e tamén reforzar as infraestructuras para facer fronte a fenómenos meteorológicos adversos, sobre todo espigóns e reforzos. Esta axuda convocouse en edicións anteriores, levamos casi 30 millóns de euros, este ano facemos un aumento importante, 9 millóns de euros para estas obras nos 126 portos que dependen da Xunta de Galicia. 122, perdón. Sigo no sector primario, cambio de Consellería de Medio Rural, hoxe demos visto e prace a destinar 46 millóns de euros para seguir facilitando a incorporación ás explotacións, a remuda xeracional para entendernos nas explotacións agrícolas e gandeiras de Galicia. O que fixemos hoxe foi aprobar a distribución das axudas correspondentes ao ano 24 e en posteriores consellos convocaremos as do ano 25. A aprobación de hoxe o que mostra é que van recibir axuda 320 mozos e mozas menores de 40 anos que vanse facer cargo dunha explotación e, ao mesmo tempo, foi unha novedade do ano 24, porque hasta ese momento solo había axudas na remuda xeracional en explotacións agrícolas e gandeiras para mozos ata 40 anos, ampliamos esa idade ata os 55 e 133 novos agricultores ou gandeiros ata 55 anos se beneficiaron tamén destas axudas. En total, son 379 as explotacións que son destinatarias destas axudas e que foron remuda xeracional ou postas en marcha por primeira vez por un mozo. As axudas son para os primeiros gastos e tamén para inversións en instalacións que xa están funcionando si que se trata dunha remuda. Dende o ano 2016 que se convocan estas axudas, aprobáronse máis de 9.000 expedientes e se deron axudas por valor de 370 millóns de euros e foron axudados 2.700 mozos e mozas e no ano pasado tamén estes 133 persoas ata 55 anos. Este ano tamén terán a opción estas persoas que se incorporen por primeira vez unha tarefa agrícola ata 55 anos a recibir estas axudas. Cambio de Consellería, a proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, acordamos incorporar unha zona máis de Galicia a chamadas áreas de rehabilitación integral, as ARIs, que é o que buscan é facer programas específicos para promover a mellora e restauración de vivendas. Vai ser esta nova ARI, vai ir no Concello de Arteixo, na zona de Meicende o Petón. É a primeira ARI que se declara en Arteixo, vai ter unha superficie de 63.000 metros cuadrados e vai afectar a 343 vivendas nas que viven 4.000 veciños, vivendas construídas entre os anos 50 e os anos 80. E, polo tanto, haberá un programa específico de rehabilitación e mellora destas vivendas. A día de hoxe, con esta incorporación, máis da metade dos concellos de Galicia, 161, están incorporadas en algunha das áreas de rehabilitación integral, 77 en total, que existen en Galicia. Sigo na Consellería de Vivenda, acordo importante, os autorizamos a licitación do proxecto de construción, unha vez que o teñamos, licitaremos a construción, dun edificio de alosamentos compartidos e temporais na cidade de Santiago de Compostela, destinados a menores de 36 anos. Isto forma parte do compromiso que coñecen e que imos actualizando en todos os consellos de chegar a ese objetivo de duplicar parque público de vivendas, 20.000 de promoción público-privada, e cun especial fincapé na xente moza. Estes días, esta fin de semana, tomamos acordos ao respecto, a maioría deles xa se están aplicando en Galicia, pero, bueno, vai na liña de facilitar o acceso á vivenda a xente moza especialmente. En que está este ánimo reservar o 40% das novas vivendas públicas en alugueiros menores de 36 anos e o 25% das vivendas públicas en venda. E, seguindo con esta preocupación por facilitar o acceso da xente moza a vivenda, este acordo de hoxe de construir este edificio de alosamentos van ser 60 vivendas
van estar na zona na avenida de Xoán 23, no Concello de Santiago de Compostela. Serán vivendas entre 33 e 44 metros cuadrados, poderán ter unha ou dúas habitacións e despois haberá espazos comuns para todos os residentes, para a área de teletraballo, lavandería, sala multiusos, aparte espazos común de utilización conxunta, ademais destas vivendas entre 33 e 44 metros cuadrados. Van ser en réximen de alugueiro, máximo 3 anos, e o obxectivo, pois eso, darlle unha primeira solución habitacional e transitoria, ata 3 anos, a xente moza que acaba de obter o seu primeiro contrato, ten ingresos pero o seu primeiro traballo, ou están desenvolvendo unha bolsa formativa ou unha beca de investigación e, polo tanto, darlle esta primeira solución antes de que poidan acceder ao mercado de vivenda ordinario. Cambio de Consellería, Consellería de Economía, hoxe acordamos destinar 14 millóns de euros a dúas liñas de axuda para impulsar, por unha banda, o uso polas empresas galegas de inteligencia artificial e, ao mesmo tempo, facilitar a implantación de procesos innovadores nas PEMES galegas. Por primeira vez, imos lanzar unha orden de axudas, como decía, para 10,3 millóns de euros para fomentar o uso da inteligencia artificial no ámbito empresarial, tanto nos procesos que desenvolven internamente como no lanzamento de solucións ao mercado que utilicen a inteligencia artificial. 10,3 millóns de euros. E despois outros 4 millóns de euros, ata completar os 14 que lles decía, para unha orden de axudas. A primeira é a primeira vez que se vai convocar. Esta xa hai edicións anteriores, pero serán 4 millóns de euros para impulsar proxectos de innovación nas PEMES, que aplicar novas tecnoloxías para mellorar o sistema de produción, lanzamento tamén de produtos, pero non baseados exclusivamente na inteligencia artificial, sino na utilización de tecnoloxía en xeral. Cambio de asunto, sigo na Consellería de Economía. Hoxe dimos un paso importante no desenvolvemento e explotación dos recursos mineiros en Galicia. Galicia concentra 8-9% da produción mineira de toda España e, ademais, algún dos minerais con unha altísima demanda, sobre todo con moito futuro: cobre, wolframio, cobalto, tántalo, utilizados en moitos producións industriais que teñen moito futuro. Estamos falando de tecnoloxía de telefonía móvil, vehículos eléctricos, escáneres médicos. Utilizan estes minerais que existen en Galicia, e aparte de que hai outros nos que somos líderes e temos que seguir sendo. Estou falando da rocha ornamental, o granito ou o cuarzo. Por lo tanto, o pasado mes de xuño, recordarán, aprobamos o primeiro plan de desenvolvemento dos dereitos mineiros de Galicia, que o que quería era avaliar o noso potencial para desenvolverlo dun xeito ordenado e, por suposto, respetuoso co medio ambiente. E froito, como desenvolvemento deste plan, haberá varios acordos. O primeiro que sacamos hoxe é o de convocar un concurso para que 51 dereitos mineiros que estaban caducados, 51 dereitos mineiros de explotación caducados nas 4 provincias galegas, sacalos a concurso. Son 17 na provincia de Lugo, 17 na de Pontevedra, 10 na de Ourense e 7 na de Coruña. Por lo tanto, quen este interesado, primeiro ten que solicitar permiso para investigar o potencial, se ese dereito mineiro caducado sigue tendo unha rendabilidade de explotación, e, se decide que sí, solicitar a explotación para poñer en marcha ese proxecto mineiro, onde aí, por suposto, se lle concede previa comprobación de que cumple todos os requisitos técnicos e medioambientais. E, a hora de seleccionar, se hai varias solicitudes, quen sería o que finalmente podía facer explotación, aquí xa entraría en vigor a Lei de Recursos Naturais, aprobada recentemente, e, polo tanto, o 40% do baremo do concurso que se vai convocar terá que ver co cumprimento de criterios sociais, éticos e impacto socioeconómico do proxecto na zona onde se vai desenvolver. Iso suporá o 40% da avaliación se houbera varias solicitudes. Cambio de Consellería, Consellería de Sanidade. Acordo importante que permite que Galicia siga estando situada na vanguarda da oncoloxía médica. Recordo o programa de cribados, o novo centro de medicamentos CAR-T, o futuro centro de protonterapia, e despois tamén está o día a día
de atención aos pacientes. E o que fixemos hoxe, dentro desa liña, aprobar destinar 1,4 millóns de euros para poñer en marcha este mesmo ano dous servicios de oncohematoloxía no Hospital Comarcal do Barbanza e no Hospital Comarcal Virxen da Xunqueira de C. Con isto, que imos conseguir? Pois evitar que centos de pacientes, concretamente 640 do Hospital de Barbanza e 365 no Hospital de C, teñan que facer o que teñen que facer agora, que é desplazarse ou ben a Santiago ou ben a Coruña para recibir tratamentos oncolóxicos, principalmente tratamentos de quimioterapia. E, ademais, non teñen que quedar ingresados, poden recibir tratamentos ambulatorios, volver a casa no mesmo día, todas esas ventaxas evidentes que poden supoñer. Por tanto, a parte da xestión médica que sexa necesario para poñer máis estes servicios, é necesario acondicionar espacios, é o que acordamos hoxe, licitar as obras para no primeiro trimestre no Hospital de Barbanza facer as obras necesarias, terá unha execución de 6 meses e despois xa se poñen en marcha este servicio. E no Hospital Virxe da Xunqueira o prazo, as obras son máis sinxelas, levarán 3 meses e despois xa se implantará este servicio de oncohematoloxía que, xa digo, evitará a máis de 1000 pacientes desplazamentos que hoxe teñen que facer. Consellería de Emprego, dous acordos. O primeiro, hoxe acordamos convocar, incrementando nun 9% o seu orzamento, as axudas para a contratación de colectivos que teñen especiales dificultades, pois para eso, para a súa empregabilidade. Son 19,7 millóns de euros para este ano 2025. Se trata de darlle incentivos a empresas que contraten a persoas incluídas nestes colectivos, que son mulleres, mozos, persoas con discapacidade, maiores de 52 anos, e retornados. A previsión é que entre 1.700, 1.800 novos contratos indefinidos se concerten con estas axudas da Xunta de Galicia. Hai unha novidade, decía que aumenta o orzamento un 9%, ata chegar case a 20 millóns, e unha novidade respecto a convocatorias anteriores, que imos destinar dentro dese orzamento global 1,7 millóns de euros para promover a contratación de mulleres en eidos de donde se ten detectado unha especial baixa empregabilidade de mulleres. Estou falando do sector das TIC e sectores relacionados coa contratación de titulaciones de enxeñería. As empresas van poder recibir ata 14.500 euros por contrato e, dende que pusemos en marcha estas axudas, este sería o 6º ano, a Xunta investiu 86 millóns de euros e conseguiu a contratación de casi 11.000 desempregados destes colectivos de especial dificultade na súa empregabilidade. E o outro acordo, penúltimo, tamén da Consellería de Emprego, é primeiro un cumprimento dun dos compromisos electorais, que era convocar nunha sola orde, e o que faremos esta semana, todas as axudas dirixidas ao colectivo de autónomos en Galicia, evitándolles a dispersión que se producía toda agora, todo o papelamen que teñen que manexar e moitas veces moitas molestias que se engaden xa a dificultades do seu traballo diarios. Por lo tanto, este mesmo venres publicaremos unha única orde que aglutinará todas as que se destinan a axudar os autónomos e que, en total, van supoñer 40 millóns de euros divididos en 5 programas, insisto, convocados nunha sola orden. E queremos chegar a casi 9.000 autónomos. O desglose dos 40 millóns serían 29 millóns para axudar os autónomos que empezan, ou ben gastos de apertura do negocio, ou ben a cota cero que asumiría a Xunta de Galicia durante os primeiros 12 meses, en definitiva, axudar, animar as persoas que decidan emprender por primeira vez. Isto serían 29 millóns de euros. Despois haberá 8 millóns de euros para o chamado bono autónomo, que o que busca é axudar a terminar de consolidarse aqueles autónomos que xa leven un tempo traballando. 3 anos e medio abertos, cumprindo esta condición, poderían acollerse a este segundo programa. Haberá como terceiro programa 1,5 millóns de euros para aquelas persoas que se ven obligadas a pechar o negocio, aqueles autónomos se ven obligados a pechar o negocio, pero están pensando en volver a intentalo, terá unha axuda específica de 1,5 millóns de euros.
Despois estará 1,2 millóns de euros para o bono remuda, que é o que trata de poñer en contacto aqueles que queren pechar o seu negocio cos que estarían dispostos a asumilo para manter, especialmente nas zonas rurais, a vida dese negocio. A novedade deste ano é que, ademais de darlle a toda agora, se lle daba unha axuda a aquel que se iba a facer cargo do negocio, pero ahora tamén lle daremos unha axuda a aqueles que o queren deixar precisamente para estimularlles a que busquen esta fórmula e non pechen directamente o negocio. O último programa, dos 5 que había, é 1 millón de euros dirixidos a axudas de conciliación dos autónomos, é dicir, para que podan contratar a alguén durante a baixa de maternidade ou para sufragar custo dos coidados se teñen a alguén, algún menor ao seu cargo ou persoas con dependencia. Estos serían os 5 eixos e os 40 millóns. E a maiores tomamos un segundo acordo referido a autónomos, estarían fora desta convocatoria de 40 millóns, son incentivos para favorecer a contratación por parte de que sexan autónomos empregadores, é dicir, que os propios autónomos contraten a outras persoas que traballen con eles e tamén, se xa teñen xente traballando, axudas para que os poidan formar máis especificamente na actividade que se trate. E o último acordo, e con este dou a palabra ao Consello de Sanidade, ten que ver co balance dun programa que lles anunciamos hai uns meses, aprobado polo Consello da Xunta de Galicia, que empezouse a executar. Recordarán, no mes de xuño do ano pasado, anunciábamos que íbamos a facer un plan especial de inspección respecto das baixas que se estaban producindo, polo tanto, para intentar frenar as cifras de asentismo, en moitos casos alarmantes, que se estaban producindo en determinados sectores e localizadas, además, especialmente en determinados territorios. No mes de xuño, cando empezamos isto, que fixo a inspección médica, foi citar presencialmente a máis de 20.000 persoas que se atopaban de baixa para revisar a súa situación médica. Agora o explicará o Consello máis polo miúdo, pero, ben, por darlles un dato, o 67% dos casos, estou falando de 20.000 persoas, é dicir, 13.600, detectouse que esta incapacidade temporal non estaba justificada e esas persoas recibiron o alta. Por tanto, isto, para poder facelo, levou a crear unidades de apoio nas áreas sanitarias que presentaban un maior índice de baixas, que eran Ferrol, Lugo e Santiago. Intentamos tamén reducir todos os trámites a hora de solicitar renovar unha baixa, a veces perdense días tamén eso, e, en definitiva, o que intentamos é que, por suposto, calquera persoa que teña unha causa justificada para unha baixa está absolutamente no seu dereito, faltaría máis, pero tamén todas aquelas persoas que se atopen nesta situación non haxa razóns obxectivas médicas para elo, lóxicamente esas persoas deben pasar a situación de alta, porque, como digo, hai ahora mesmo índices de asentismo moi preocupantes e iso tamén é unha responsabilidade de todos, pero tamén da Xunta de Galicia. Pero para explicar máis polo miúdo o balanzo que hoxe fixemos, que hoxe coñeceu o Consello da Xunta de Galicia, dou a palabra ao Conselleiro de Sanidade. Bueno, bo día e feliz ano. Como ben de referir o presidente, a Consellería de Sanidade levou ao Consello da Xunta un informe relativo ás medidas que pusemos en marcha para mellorar a xestión e o control sanitario dos procesos de incapacidade temporal. Como todos vos sabes, a incapacidade temporal é un problema multifactorial que ten un amplio impacto na sociedade, ten un impacto social, un impacto sanitario, un impacto económico, ademais, un impacto crecente, non só o número das baixas, sino tamén a duración das mesmas. Co objetivo de racionalizar, optimizar, simplificar e agilizar todo este proceso de xestión das baixas temporais, nos mes de agosto pasado, trouxemos ao Consello da Xunta unha serie de medidas que queríamos activar de cara a lograr que estes procesos de incapacidade temporal fosen máis eficientes para os pacientes, que son os que as piden, para os facultativos, que son as que prescriben, e, por último, eficiente para o sistema que é o que paga. Que obxectivos buscábamos? En primeiro lugar, mellorar a prestación da asistencia sanitaria e acortar os tempos de resposta.
En segundo lugar, reducir os trámites burocráticos asociados a estes procesos. E, en terceiro lugar, apoiar a labor dos médicos que prescriben a incapacidade temporal mediante a dotación de equipos de apoio, mediante formación e mediante o reforzo do que é a actividade inspectora. Boa parte das medidas recollidas neste programa xa están implementadas, outras activarémolas nun breve plazo de tempo, pero certo é que as accións, como se acaba de comentar, xa empezan a dar resultados. En relación ás medidas xa implantadas, creamos unha unidade de apoio en servicios centrais co fin de axudar as unidades de inspección e control de saúde laboral, incidindo naquelas onde os indicadores de incapacidade temporais eran máis elevados. As accións desenvolvidas céntranse en actuaciones sobre os médicos prescriptores, mediante entrevistas cos facultativos e unha formación continuada aos profesionais na normativa vixente en a xestión destes procesos. Tamén actuacións de control dos procesos activos a través de citación dos pacientes. Seleccionáronse para esta acción extraordinaria, insisto, extraordinaria, as áreas sanitarias cunha media de días de baixa elevada ao longo do ano 2023. Áreas de Ferrol, Lugo e de Santiago. Tras as entrevistas realizadas aos médicos de atención primaria e as citacións presenciais aos pacientes en situación de incapacidade temporal, constatouse que tiñan justificada a súa permanencia en situación de incapacidade temporal o 61% dos casos valorados na área de Ferrol, o 60,99% dos casos da área de Lugo e tan só un 44,18% na área de Santiago. A nivel global, tamén dispoñemos de resultados das accións de seguimento e control que impulsamos desde a Consellería de Sanidade desde o pasado mes de xuño a través de citacións presenciais dos pacientes por parte do personal inspector. Como se ha comentado, no período comprendido entre xuño e decembro, citáronse a 20.254 pacientes que estaban de baixa. Ese traballo de seguimento e control deu como resultado a alta de 13.684 persoas, o que supón o 67,56% dos procesos en situación de baixa laboral que foron avaliados. Constátase, polo tanto, que mellorando os mecanismos de seguimento e de control é posible minorar o número e a duración dos procesos de incapacidade temporal sempre con plenas garantías de asistencia sanitaria para todos os afectados. En todo caso, as medidas operativas non se limitaban a medidas de seguimento e control. Tamén tratamos de facer que os procesos de incapacidade temporal sexan máis optimizados, eficientes, áxiles e operativos. Outras medidas encaminadas a disminuir os trámites pacientes e optimizar os recursos son, en primeiro lugar, as probas diagnósticas que realizan as mutuas xa son incluídas na historia clínica dos pacientes do Sergas. Evitamos así as duplicidades e a permanencia en situación de baixa por causas alleas ao traballador. Por dar algún dato, en 2024 foron 10.806 as probas realizadas polas mutuas con a correspondente autorización de inspección e prescritas polo Servicio Galego de Saúde. En segundo lugar, tamén o pasado ano logramos fixar unha cita presencial para consulta no propio parte médico de baixa que emite o facultativo de atención primario. Así, o paciente xa dispón da cita e non ten que solicitala cando chegue a data do próximo recoñecemento. A medida está en marcha desde mediados de setembro. Evitamos con isto que poidan non atopar oco disponible para facer este recoñecemento e unha prolongación innecesaria da baixa. E, en terceiro lugar, para evitar desplazamientos innecesarios aos pacientes, tamén se facilita xa a cita telefónica de control para traballadores de baixa con problemas de neoplasias, fracturas ou COVID. Deste xeito, por exemplo, no caso dun paciente oncolóxico, este pode dispoñer de novos partes de baixa a través de aplicación de e-saúde, segundo marque o control do proceso que realiza o oncólogo de referencia. Medidas para implantar, traballamos para activar a maior brevidade posible outras que tiñamos xa planificadas. De maneira inmediata, neste mes de xaneiro, os servicios de admisión dos hospitais emitirán os partes médicos de incapacidade temporal para os ingresos programados por unha intervención cirúrxica. O objetivo é evitar que un traballador que ten unha cirurxía programada teña que ir ao día seguinte pola baixa ao médico de cabecera.
Imos, ademais, promover a disposición de unidades asistenciais especializadas de consulta para controlar os procesos de incapacidade temporal que así requeran, especialmente no referido a patoloxía musculoesquelética e patoloxía psiquiátrica menor, que representan a maior carga de procesos de baixa temporal. E tamén integraremos no programa de xestión de incapacidade temporal e do Sergas os modelos de partes específicos de Muface para a xestión polos médicos de atención primaria do Sergas, no caso dos mutualistas que optan pola asistencia na sanidade pública. En resumen, medidas encaminadas a optimizar o seguimento das baixas e asistencia sanitaria aos afectados, medidas para reducir trámites burocráticos e medidas para acadar unha xestión das incapacidades temporais máis áxil e máis efectiva que é o noso obxectivo. Por miña parte, nada máis, e me pongo a vosa disposición para preguntar o que considerades pertinente. Sí, boa tarde, conselleiro. Hola. Quería preguntar sobre este tema das baixas. Como vostede dixo, ao final son os médicos os que as prescriben. Detectouse que de algún xeito os facultativos abusaban das baixas ou se a raíz diso se deu algunha instrucción para que fosen máis estritos ou rigurosos. E tamén sobre os servizos de oncohematoloxía dos hospitales comarcais que comentou o presidente, si se van a contratar ou convocar de algún xeito plazas de oncólogos. Gracias. Bueno, en relación ao último, hospital de día, por suposto, tú se vas a administrar un tratamento oncomatolóxico, ¿no?, de alta complexidade, como pode ser de quimioterapia ou inmunoterapia ou de agentes biolóxicos, necesitas que haya unha persona especialista. Por suposto que se vai contratar a xente para traballar nestes hospitales comarcais. En relación ao que comentas dos médicos prescriptores, en realidad, as baixas están os médicos, ¿no? Pero aquí hai dos problemas. Por un lado, o que é a formación e o conhecimiento da normativa en real desto das baixas. Por iso, o que ha feito é cursos de formación, entrevistas con médicos prescriptores, no, para aclarar certos temas que desconocen ou que non teñan moi claro, no? Eso é e, por outro lado, tamén hai unha parte das baixas que non é que o número de baixas, é a duración das mesmas, no? E a veces, hai que reconocerlo así, pois o sistema non dai feitas pruebas complementarias necesarias para poder a un individuo de baixa. Por iso, todas as medidas enfocadas en todos os puntos do proceso, ¿no? Desde o médico prescriptor, pruebas complementarias, citaciones, etcétera. Sí, sobre estas cuestións. Falaba de as patoloxías máis habituais, se entendín eu ben, eran musculoesqueléticas e psiquiátricas. Leves. Psiquiátricas leves. Sí, claro. O sea, estamos, entendo que todo abano de saúde mental. Sí, vale. Saúde mental, patoloxía psiquiátrica leve. Vale. Desas de canto estamos falando do total? Se me pode decir? Non sei, pero a maior parte da carga das incapacidades están centradas en patoloxía, digo, traumática inflamatoria, cervicalgias, lumbalgias, traumatismos, e tamén en patoloxía psiquiátrica leve, pode ser un proceso puntual de ansiedade por a morte dun familiar e cousas así. Vale, e dado que se detectou este tipo de patoloxías, vais aumentar, que é algo que piden tamén distintos colectivos os profesionais en saúde mental? Sí, estamos facendo un plan de recursos humanos dentro dun plan de saúde mental que vai incluir todo ese tipo de apoio de personal, tanto facultativo como non facultativo, para abordar este problema que é moi importante. Vale, e xa dúas cuestións últimas. Vanse continuar este programa noutras áreas sanitarias ou no conxunto de Galicia, que se vai estabilizar, se se vai estabilizar no futuro, e unha segunda cuestión que se me foi o santo cebo, así que... Bueno, pues nada, non te preocupes, a mí tamén me pasa. No, vamos a ver, este plan de medidas é un plan feito para largo plazo. Non solamente, vamos a ver, o que fixemos en Lugo, en Ferrol e en Santiago, que son as tres áreas con maior incidencia de incapacidade temporal, é facer unha especie de estudios pilotos a ver que pasaría facendo unha serie de medidas encaminadas á formación, ¿no?, con os profesionais, ¿no?, e a intensificación de citación presencial aos pacientes. De acordo? Todos os días, en todas as áreas sanitarias, se fan citaciones presenciales a esos pacientes. Hai unha parte, a parte singular é esa, la de fixar o foco no que é as áreas de maior incidencia, e outra que é a global, que son os datos que ha dado o presidente e que despois, probablemente, remarque eu.
Todos os traballadores. Todos os traballadores. Non, ese dato non o teño, lo sento. Listo, bueno, moitas grazas. Bos días, presidente. Bos días. Dúas cuestións. O delegado do Goberno dalle carpetazo o traspaso a Galicia das competencias de meteoroloxía. Ante esta postura do Goberno Central, non sei se a Xunta planea ou pensa en facer como no litoral e aprobar a súa propia lei. En segundo lugar, quería preguntarlle se cree que o senador José Manuel Baltar debería dimitirse condenado por un delito contra a seguridade viaria. Gracias. Bueno, a primeira pregunta. Imos avanzando algo, por lo menos xa non din dende o Goberno Central que Galicia quera xestionar unha competencia legítimamente que vale unha declaración de independencia, que foi o que dixeron respecto da lei do litoral, e xa sabemos como acabou o tema. Mire, eu lamentaría moito que outra vez teñamos, cando vemos tantas facilidades, tanta celeridade para traspasar competencias ás comunidades autónomas de sempre, que aquí se xan todo problemas. Se nos puxeron moitísimos problemas respecto á lei do litoral, tantas que fomos denunciados ante o Tribunal Constitucional e o Tribunal Constitucional deunos a razón absolutamente. Agardo que non haxa que facer agora o mesmo camiño. Non temos ningún... Se nos pedimos unha competencia porque creemos, primeiro, que estamos legitimados do punto de vista xurídico, iso é o primeiro que vemos, e o segundo, pois, sinceramente, porque creemos que a súa xestión dende a Xunta de Galicia vai mellorar a servicio que perciben os cidadáns, e por eso o estamos facendo. Por tanto, se creemos que isto é así, iremos para adiante. Lamentaría moitísimo que, insisto, vendo a celeridade para traspasar outras competencias, esta, por certo, xa teñen outras comunidades autónomas, que a Galicia sempre se lle poñan esos enormes problemas. Agardo que non sexa así, que impere a lealdade institucional, e, bueno, hai unha moi boa maneira de amosalo. Xa teño dito aquí outras veces que se non se producira unha transferencia inmediata dos medios e recursos para exercer a competencia de xestión do litoral, xa sería para decir ata aquí temos chegado. Por tanto, eu agardo que en moi poucas semanas iso estea completado. Volvo a recordar o exemplo do País Vasco, que xa antes de que rematara o ano xa tiña. Non hai ningunha razón para demorar isto en Galicia, e despois iremos a por outras competencias. Agardo que non nos coste tanto, que sempre se nos pon tan difícil a Galicia. En outros sitios sempre hai alfombra vermella. Respecto á segunda pregunta, bueno, celebrarse o xuizo, eso teño entendido hoxe, por lo tanto, primeiro imos esperar o resultado do xuizo. En todo caso, eu quero recordar que mesmo a petición do fiscal ten pouco que ver co que se decía inicialmente, falábase de penas moito máis graves, e ao final o que se está pedindo, teño entendido, a petición fiscal, e, por lo tanto, aí debería, lóxicamente, ou é de prever que por aí podería ir a sentencia, se que fora condenatoria, que non o sei, é unha retirada do permiso de conducción. Por lo tanto, creo que do que algúns dixeron o que finalmente pode ser, creo que hai unha enorme distancia, e, por lo tanto, en consecuencia, tamén terían que ser as consecuencias, nunca mellor dito, derivadas diso. Pero, en todo caso, acaba de celebrarse o xuizo e non me gustaría pronunciarme antes. Si, falaba que en materia de vivenda hai acordos os que figuran nesa declaración de Asturias que xa se aplican en Galicia. Quería saber un pouco máis en detalle cales desas medidas xa se aplican. E logo, se a Xunta ten algunha información do Ministerio de Transportes ou unha información que publica o Xefaro de Vigo sobre un cambio nos trens no eixe atlántico que parece que van ser máis lentos. Sí, a primeira, a verdade é que a reunión que tivemos en Asturias esta fin de semana, primeiro creo que o que demostramos é tan sinxelo como comparala coa que tivemos en Santander,
o día 13 de decembro a diferencia entre levar documentos e propostas para tomar acordos a non levar absolutamente nada e convertir unha reunión nun monólogo que foi a conferencia de presidentes en Santander 13 de decembro. Aí levábamos papeles, houbera un traballo previo dos técnicos das consellerías de presidencia e ao final chegamos a acordos importantes que teño que dicir, o 95% ou se están aplicando ou van a implicar en Galicia unha vez que entrou en vigor a Lei de Medidas que acompañan os orzamentos do ano 2025. O que máis chamou a atención foi aqueles que teñen unha repercusión fiscal. Acordamos baixar para a xente moza o ITP, o Imposto de Transmisións, o 4%, en Galicia para a xente moza está o 3%. Por lo tanto, creo que isto é moi salientable. Igual que todo o que ven coa agilización tanto das licencias para construir vivenda pública ou de promoción pública como para a obtención de chan, todo eso en Galicia, coas incorporacións da Lei de Medidas, o temos xa está en vigor, hai que empezar a aplicalo moi traballado, por lo tanto, creo que, xa digo, a inmensa maioría das medidas, esos son dous exemplos, por non alongarme máis, ou xa se están aplicando en Galicia ou vanse a aplicar a partir deste ano. E respecto a pregunta que me facía da noticia que coñecimos, efectivamente, non temos, como todo o que ten que ver coas infraestructuras que dependen do Goberno Central en Galicia, non temos ningunha información, non será por non tela solicitada, non será por non intentar establecer unha canle institucional estable, simplemente para ter información e facer chegar as nosas inquedanzas. Eu díxenlle e solicitarei ao ministro Óscar Puente, con ocasión da visita a Pedrafita, que quería falar con él de todos estes temas. Non é de recibo que nos enteremos agora, por exemplo, vostede o citaba, de que na liña probablemente con máis utilización de cercanías de toda España, resulta que ahora van quitarnos unha serie de trenes, unha serie de unidades para leválos a Cataluña, que ten índices de utilización pois bastante menores, simplemente por cumplir unha obriga máis, unha hipoteca máis das que o Goberno Central ten con esa comunidade autónoma. Espero que isto non se materialice, dende logo, dirixirémonos hoxe mesmo ao Ministerio, ao Goberno Central, para decirles que non o podemos tolerar. E, por lo tanto, estes trens teñen unha utilización moi alta. O que hai que facer é mellorar todavía máis, que hai moito marxen de mellora por parte do Goberno na utilización dos trenes do Eixo Atlántico. Pero o que non pode facer é empeorarlo, e moito máis empeorarlo dun xeito tan evidente, se é que é verdade esa información que di que nada máis e nada menos que a mitad das unidades queren as levar a Cataluña e aquí deixarnos uns trenes con moita menos capacidade de viaxeiros e de menos velocidade. Non é de recibo e, dende logo, faremos todo o posible para que iso non sexa así. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Queria preguntar que lle parece que Feijóo xa confirme abertamente que presentaría unha moción de censura se Junts a apoia e se houve factible no curto prazo. Gracias. Bueno, eu creo que non hai ninguna novidade respecto á intención de que engañou as eleccións de poder formar goberno e exercer este goberno, pero como el di moitas veces, os números para investidura ata agora non deron, e iso, ou polo menos as condicións dos que podían facer que deran eses números non eran de recibo, e eu estou totalmente de acordo, para o Partido Popular no seu momento. Foron de recibo para o actual presidente do goberno e estamos vendo as consecuencias diarias. Acabamos de ver outra clara. Por lo tanto, creo que legítimamente Feijóo está dicindo o que ten que dicir un gañador das eleccións, que está en disposición, se deran os números, de gobernar, eso sí, non a calquer precio, e creo que o ten dito tamén estes días. A posibilidade, porque unha posibilidade matemática de que den os números non quere decir que se materialice aceptando calquera condición. E creo que nese estadio estamos agora mesmo, e se as condicións ou os requisitos foran aceptables poder ir para adiante, se non foran, que supoño que non o son, pois non poderá ser. Hola, presidente. Falaba vostede desa frutífera reunión do partido en Asturias. Deixou un momento como foi a chegada do presidente Mazón e esa ovación coa que a recolleron. Pensa que
merece o aplauso o presidente valenciano, o aplauso que lle deron cando aínda non foi hoxe capaz de dar unha explicación coherente do que estaba a facer durante esa tarde da dana que provocou a morte de máis de 220 persoas. Grazas. Sí, bueno, foi o aplauso un compañeiro que pasou unha situación tremenda. Por tanto, creo que as relacións persoais e as relacións entre compañeros deben estar por enriba de calquera cousa, de calquera outra circunstancia, incluso as circunstancias de xestión. E eu, dende logo, o meu foi un aplauso sincero a un compañero que pasou, e está pasando todavía, un momento complicado, porque moi complicadas son os sucesos que acontecen na súa comunidade e que ele está enfrentando. Dito isto, eu, dende logo, creo que dende o primeiro momento o presidente da Comunidade Valenciana fixolle fronte á situación. Se poden discutir decisións que tomou, se poden discutir o día a día da xestión, pero que dende o primeiro momento deu a cara e que está traballando, creo que iso, dende logo, eu o recoñezo. Que pon a mellor vontade tamén. E que non recibiu a axuda que tiña que recibir, nin está recibindo agora o Goberno Central, ninguna dúbida, ele explicou ali tamén esta fin de semana, e, bueno, dá datos que son bastante incontestables. Pero, por enriba de todo, insisto, está o recoñecemento e os ánimos a unha persoa que ahora mesmo sigue exercendo labores de goberno e que estou seguro que os seus compañeros lle animen e lle digan que adiante iso valle reconfortar, e eu, dende logo, me quedo moi tranquilo dicindolle que adiante, que todo ánimo do mundo, porque os seus acertos serán acertos para a xente que vive ali. Moi ben, moitas gracias.